Que tal, como están? Benvidos. Continuamos coas nosas entrevistas de carácter local cos nosos representantes no Concello de Santiago. Se acompáñanos a Tenente de Alcalde, como sempre, María Rozas. Benvida, moi boas. Moi boas. Pois María, temos ademais que comezar por un tema que lle toca ben de cerca, porque vostede é a Concelleira de Economía e Facenda. É certo que volvemos outra vez a falar dos orzamentos. Parece que estamos sempre falando de orzamentos, pero que ao final o tempo pasa rápido, quedan pouco máis de 2 meses para que remate este 2017 e xa hai que ir pensando nas partidas para o próximo ano, para o 2018. Xa comezaron os primeiros contactos con algún grupo da oposición, pero conteme vostede un pouco cal é a situación agora, en que punto estamos dese comezo para ir deseñando eses orzamentos. Pois, efectivamente, volve a tocar falar de orzamentos, non? Case veces nos sentimos monotemáticas, non? Por parte do Goberno comezamos co borrador dos orzamentos para o 2018 neste verán e esta semana por primeira vez reunímonos con dous grupos da oposición, non? Reunímonos co Bloque Nacionalista Galego e reunímonos co Partido Socialista, que son pois dous grupos que o ano pasado un deles, o Bloque, votou a favor dos orzamentos e no caso do Partido Socialista fixo o que eles mesmos denominaron unha abstención positiva dos orzamentos das contas do 2017 e esta semana pois comezamos a rolda de contactos con estes dous grupos, non? Creo que foi unhas primeiras reunións positivas e satisfactorias. Por unha banda, pusemos en común e demos conta da situación dos acordos do 2017. Ambos grupos chegamos a acordos de ata 30 propostas introducidas nos orzamentos do Concello. Entonces, pois, demos conta desa situación, ainda quedan 2 meses e medio de ano para rematar e para acabar de executar os proxectos que están en marcha, pero iso foi unha primeira parte desta rolda de contactos, desta reunión, non? Por outra banda, marcamos un calendario periódico de reunións semanais co obxectivo de que os orzamentos estean aprobados a final de ano, que non sexa por falta de reunión, de conversas, de negociación, non? Para poñer toda a vontade para que o Concello de Santiago teña esos orzamentos aprobados antes de que remate o ano, non? E, por último, o que lle fixemos foi tamén un convite a que nos trasladaran as súas propostas, as súas liñas e políticas públicas que consideran prioritarias e imprescindibles que estean nos orzamentos do 2018. Por que facemos isto? Porque a experiencia venos demostrando nestes 2 últimos anos que existe pois bastante similitude en algunhas cuestións, tanto co Bloque Nacionalista Galego co Partido Socialista, que os nosos programas pois teñen varios puntos en común, non? Somos pois un goberno, unha corporación maioritariamente de esquerdas ou progresista, non? Somos maioría entre Compostela Aberta, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, cun programa que pode ter bastantes liñas en común e creo que é responsabilidade de nós demostrarlle aos veciños que temos a capacidade de chegar a acordos, non? Bueno, xa di vostede que negociaron ou tuveron esas primeiras reunións tanto co Bloque como co PSOE. Onte aquí o voceiro do PP, Agustín Hernández, viña a dicir que tiña bastante claro que ia ser unha negociación a 3, que o PP non ia pintar moito nesta cuestión, pero non sei se vai haber algunha reunión, ou non sei, aínda que sexa por cortesía ou por saber o que plantexa cada un. Vai haber algún tipo de acercamento? Claro que vai haber algún tipo de acercamento, como houbo nos 2 anos anteriores, pero que o Partido Popular o que está facendo desde fai 2 anos é autoexcluirse. Eles mesmos se autoexcluen, non? Nos orzamentos anos anteriores tivemos reunións en ambos anos co Partido Popular, en ningún ano nos pasaron propostas que eles consideraran importantes para incorporar nos orzamentos, non? En ningún ano o Partido Popular transmitiulle o Goberno achegas que pensaban que tiñan que estar sí ou sí nesos orzamentos para os seus votantes e para os veciños de Santiago e para facer pois uns orzamentos máis mellorables desde o punto de vista tamén dos votantes do Partido Popular, non?
o Partido Popular está nunha dinámica de autoexcluirse. O ano pasado, por exemplo, no que eu me puxen en contacto con eles e fixenlle o mesmo convite que lles fixen o ano pasado o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego de transmitirme que propostas para vos son prioritarias que estean no orzamento para facer unha negociación, todo non pode estar, pero chegar a acordos, non? O Partido Popular o ano pasado tamén se lle fixo a mesma proposta. Envioume o seu programa electoral por correo electrónico, o seu programa electoral. Se alguén nos está vendo, recoméndolle que vai a mirar o programa electoral do Partido Popular e seguro que saca unha conclusión que foi a mesma que saquei eu, non? Vamos a ter unha reunión co Partido Popular, non pode ser de outra forma, non? É un grupo que ten representación no Concello de Santiago, ten 9 concelleiros, e cando teñamos as liñas do orzamento, as presentaremos e escoitaremos as súas achegas, se quere facelas, que teña para o orzamento, non? Non tiña sentido nesta primeira rolda de contactos, porque primeiro esta rolda de contactos foi para ter en conta, para dar conta das incorporacións e dos acordos ano pasado. O Partido Popular non presentou ningunha proposta ano pasado, polo tanto, non hai que revisar a execución de ningún acordo. E, por outra banda, como decía antes, entendemos que temos que dar un exemplo e chegar a acordos e negociar e dialogar coa forza maioritarias, que as forzas maioritarias que hai na corporación que son de esquerdas e progresistas, non? É certo que nos orzamentos nos actuais, nos que están en vigor no 2017, parece que houbo máis entendemento entre Compostela Aberta, Bloque e PSOE. Sen embargo, cos orzamentos do 2016, toda a oposición é bastante crítica. De feito, a semana pasada aprobábase en pleno extraordinario esa conta xeral do 2016, onde se explica ou se recolle como foron executados eses orzamentos, e o que eu dicía, que se mostraron bastante críticos con eses resultados, aínda que vostedes dende Compostela Aberta fixeron unha lectura máis positiva. Eles falan de que reflexa unha falta de xestión. Como reciben un pouco esa valoración da oposición? Bueno, a oposición fai a súa labor que de oposición, non? Ás veces, cando se escoitas, algunhas declaracións poden resultar algo catastróficas, parece que vai acabarse o mundo, non? As contas do 2016 teñen luces e teñen sombras. Hai que ser realistas e hai que tamén facer autocrítica, non? Outra cousa é que as sombras se san só vinculadas a Compostela Aberta. E explícome. Teñen luces no sentido de que son unhas contas que afloran unha boa saúde económica, que afloran un menor endevedamento para os veciños de Santiago. Santiago é unha cidade menos endevedada, pagamos menos por débedas bancarias, e isto, nos contribuintes de seus cartos, se 100 euros antes dos seus impostos iban para pagar unha débeda, ora vai 70 e o resto pode ir para políticas sociais, para gasto de mantemento, etc. En ese sentido, ten un resultado positivo. Outros resultados positivos son a alta execución que houbo nas partidas de mantemento. Sempre o dixemos no 2016, a diagnose que facíamos do Concello de Santiago, da cidade de Santiago, é que tiña un déficit en mantemento tremendo, bestial, non facía falta que o dixéramos nós, non facía falta ser moi sabio para ver eso, non? O veíamos na cidade, as fochancas, que ainda queda moito por arreglar, pero toda esa situación extrema que tivemos de fochancas recén chegados ao goberno, que era evidente que viñan por unha falta de mantemento nos anos anteriores, non? Fixemos unha aposta no 2016 polo mantemento. Fronte grandes infraestructuras ou grandes obras, entendíamos que o que tiñamos que ter era ben mantido que xa tiñamos. En ese sentido, a execución de mantemento foi un 91%. A execución global do orzamento foi dun 80%. Claro, veñen as sombras. Si que é certo que unha vez máis a conta xeral reflexou esa baixa execución que ano tras ano o Concello de Santiago ten nos investimentos. Xestione quen xestione, goberne quen goberne. Da igual a cor. Partido Socialista, Bloque Nacionalista, Partido Popular, Compostela Aberta. Ao final, o resultado dos investimentos, sábelo ben, Silvia, todos os anos estás a falar deso, falábase fai unha década, seguimos falando agora, é unha baixa execución dos investimentos, non? Hai un problema estrutural, e como todos os problemas estruturales, as variables son moitas, non? Dende a burocracia, dende o retraso en recibir fondos outras administracións, eu decía no pleno.
o noso orzamento do 2016 en obras, en investimentos, eran 6 millóns de euros. 6 millóns de 100. De 100 millóns que ten o orzamento, que decir, é unha parte moi pequena do orzamento, non? Porque apostamos por outros gastos, por mantemento, por políticas sociais. Entonces, os investimentos, as obras, eran 6 millóns de euros. Deses 6 millóns de euros, 3 deles, o 50%, estaban vinculados aos fondos EDUS e aos fondos FEDER da Unión Europea, que tiña que xestionar o Ministerio e que estaba previsto que chegaran no 2016. Chegaron en suño do 2017. Dificilmente podes executar un orzamento de 6 millóns de euros e o 50% xa non che chega, non? Ben, pois imos continuar neste caso porque dende que está Compostela Aberta no goberno tamén apostaron por unha parte de orzamentos un pouco particular que son eses orzamentos participativos. De feito, vimos de coñecer, vostede ven de presentar ante os medios de comunicación as propostas que foron aprobadas, son propostas que fai a cidadanía, hai unha partida reservada para esas propostas dos cidadáns. Xa coñecemos cales son os proxectos que se incluirán neses orzamentos do 2018. Está satisfeita por como funcionaron estes orzamentos participativos nesta edición, podemos dicir, por dicirlo de alguna maneira, ou neste caso? Os orzamentos participativos eran e son unha liña clave no noso programa, non? Que consisten en empoderar os veciños, en afondar máis nesas canles de participación, non? Máis nesa democracia participativa que moitas veces se fala, moitas veces se demanda, pero que en moitas ocasións votamos de menos que as institucións establezan mecanismos e canles que lle permitan aos cidadáns participar, non? Que a democracia non sexa contemplada ou vista só como algo no que vas a votar cada 4 anos, depositas o teu voto nunha urna e ata 4 anos máis tarde casi que non podes decir nada, non? Eso non é o sistema no que nos vemos o sistema democrático, non é a forma de velo. Entonces, desde que chegamos, establecimos diferentes canles de participación, unha delas é os orzamentos participativos, que o que permiten é aos veciños e veciñas de Santiago facer propostas aos orzamentos e non só facer propostas, senón decidir, votar sobre esas propostas, non? E a decisión dos veciños é a que se incorpora nos orzamentos. É 1,5 millón de orzamento, dentro parten obras e parten actividades, para a maior parte en obras, para toda a cidade, para as parroquias do rural e para algúns barrios, e o proceso está sendo satisfactorio porque é unha forma moi enriquecedora de coñecer o punto de vista de moitos veciños que habitualmente non tiñan unha relación co concello, non? Veciños que non participan de asociacións ou de asociacións veciñais ou que participan só de forma individual e que agora ven a capacidade de presentar propostas. Entonces, desde ese sentido, é moi enriquecedor, E os propios debates, cando se dan, ves que permiten un maior coñecemento da cidade. Moitas veces, alguén que vive no Ensanche, que vive na Praza Rosa, descoñece a situación do noso rural. É así. Ou incluso dentro das parroquias do rural, descoñécese como está outra parroquia, non? Entonces, un dos procesos enriquecedores, unha desa parte enriquecedora é a propia asamblea, cando as persoas fan propostas, esas persoas ven as demandas que hai doutras zonas e recoñecen que esas demandas son máis prioritarias. Non existe esa solidaridade entre os veciños e ese coñecemento tamén do noso concello e esa unión, ese nexo de unión que é moi interesante. Sen embargo, os orzamentos participativos tamén deixan algún que outro conflito ou disgusto. Non sei se é así, vostede mesma onte comparecía no pleno ordinario deste mes a petición do PP para dar explicacións sobre certos problemas que xurdiron arredor dos orzamentos participativos por suposta suplantación de identidades e problemas cos datos. Un momento, ademais, que foi bastante complicado no pleno de onte. Vostedes están tranquilos como foi o procedimento destes orzamentos participativos? No pleno de onte eu comparecín a petición do Partido Popular polo tema dos orzamentos participativos e o Partido Popular eu creo que transparentou a súa alerxia que lle ten as urnas e que o transparentou na intervención de onte. Como ben di Silvia, foi un momento moi tenso, non? Eu creo que nunca en
organizacións e corporacións que deben ser democráticas se ten que ter medo, se ten que castigar a participación. Nos orzamentos participativos participaron 3.600 persoas de Santiago, veciños e veciñas de Santiago nestes 2 anos. Participaron asociacións de veciños, participaron AMPAs de colexios, vimos colas para votar en urnas, non? Pois criminalizar isto, eu só beso no Partido Popular, non é novo, non é a primeira vez que criminaliza urnas, nin vai a ser a última, non? Pero se ve unha alerxia relacionada ca participación, no fondo, coa democracia, que a min resultame preocupante, non? Onte comparecín a súa petición, pidíronme pois explicacións, sinceramente, xa me tiñan xulgada, o Partido Popular xa me xulgou nos medios de comunicación, xa xulgou os orzamentos participativos nos medios de comunicación e non tiña tampouco un interese, isto que creo eu, un interese no que onte comentei na miña comparecencia, non? Hai unha investigación da Axencia de Protección de Datos sobre 2 casos que o propio Concello e a empresa que ten contratada detectaran no seu momento de que os datos eran incorrectos. O Concello enviou toda a información necesaria á Axencia de Protección de Datos e o de onte, pois, era unha explicación deso, non? Eu decía yo onte no pleno ao señor Brunete, el acusa ao Concello. O Concello actuou en todo momento como tiña que actuar, que era controlando, atopando a situación, a irregularidade, poñéndollo en coñecemento ás persoas e, sobre todo, anulando eses votos, ese registro de participantes, non? Son dous casos, 2 persoas. Eu poñalle este exemplo ao señor Brunete. Ti imagínate, Silvia, que eu che roubo a tarxeta de crédito, por poñer o exemplo, non? Eu roubo a tarxeta de crédito, chamache o banco, a entidade bancaria, porque ve un cargo raro. En ese cargo, diste, pois eu non fixen esa compra, non a fixen, e a entidade bancaria anula a compra. Fai o seu traballo. Sen embargo, ti, a quen acusas de facer algo fraudulento é a propia entidade bancaria, non? Bueno, eu creo que esas ganas que ás veces ten o Partido Popular de rizar o rizo, de meter ruído nun proceso que chegou para quedarse, non? Que a xente agradece que se lle dé a posibilidade de opinar e de participar e, sobre todo, ademais, que agradece independentemente da cor política, sexa pois votante do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego ou do Partido Popular, incluso. Ben, pois rematamos moi brevemente. Quería facer referencia a esa vaga de lumes que asolagou Galicia nos últimos días, porque estivemos toda a semana falando co resto de representantes no noso Concello deste asunto. Nada máis pedirlle un pouco unha valoración de como ve Compostela Aberta toda a situación que se xerou arredor dos incendios. Vimos en Santiago moita xente na rúa pedindo medidas ou solucións. Tamén participou o propio Goberno de Compostela Aberta nesa manifestación. Que visión nos pode dar vostede desta situación? Pois unha visión negativa e moi lamentable, un futuro desesperanzador, non? Porque estamos a falar de que nun só día houbo 130 incendios nun só día, 4 persoas faleceron, e ademais 35.000 hectáreas queimadas, non? A situación é tremenda, é lamentable, e ademais é unha situación que non é puntual, que lamentablemente vemos un ano tras outro como se está queimando o noso país, non? E as actitudes, as políticas que está a poñer sobre a mesa o Partido Popular é non facer nada. Isto é a conclusión que sacamos de todas as comparecencias que ata o momento tiveron os diferentes cargos públicos do Partido Popular e da Xunta, non? Asimilar que eso é o futuro que temos como país. E non é así, non podemos asumir que como futuro de país o que temos é que cada ano queimemos o noso territorio, que cada ano poñamos en risco, en este caso, así foi, pois a vida de persoas, non? Hai que tomar medidas. Que propón Compostela Aberta? Levámoslo onte ao pleno, e tamén o levaron de forma similar o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, pois propoñemos un acordo nacional de todas as forzas políticas, de todas as cores, pero para garantizar un futuro ao país, non? É un futuro para a nosa política forestal. É evidente que hai cousas que se poden facer, non hai que innovar, é cuestión de miralo tamén pois noutros países, non?
temos unha estrutura e un monte que tal como está ordenado pois beneficia e favorece que haxa incendios, non? En canto hai unhas condicións climatolóxicas que así o permiten, o benefician. Non se pode poñer a pelota sobre outro trellado como está facendo o Partido Popular, non se pode decir que a culpa é dun terrorismo incendiario, non? Eu podo entender que en determinados casos sí que hai incendiarios e hai que ser moi severos con eles, quero decir, hai que corrixir eso, hai que formar en política forestal, hai que sancionar, hai que meter en cadea, eso non se pode permitir, pero tampouco podemos buscar solo ese culpable, non? Porque estamos a falar de quilómetros de cuadrados de lume por toda a França e por todo o territorio. Galicia, Asturias, Portugal non é a única, non é o único culpable, non é a única razón, non? Temos un monte que ten moita especie de árbore que queima con facilidade, temos un monte plagado de eucaliptos que os expertos pois demostran que é un árbore que se queima con moita facilidade, que as especies autóctonas pois resisten mellor o lume. Temos un déficit en brigadas para prevenir o lume, un déficit que todos os anos se fala e que, sen embargo, pois sigue tendo un traballo temporal e precario, non? Hai que tomar medidas. E o Partido Popular ten que tomar nota, en vez de buscar culpables onde non os hai, pois mirar para o futuro e mirar para un futuro de país no que a política forestal sexa prioritaria. Ben, pois con isto xa rematamos, non temos tempo para máis. María, moitísimas grazas, como sempre, por estar aquí connosco. Graciñas. A vos. Deixámolo aquí, volveremos na semana que ven con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas a vostedes por acompañarnos tamén.